A ver, eu cando vim a Eneco subir con o tolo, pois, a lo nervioso sí que me puso, eh. Tamén che digo que esas arrautadas que lle dan a Eneco, a estilo Beckenbauer, eu non o podo parar. Como vou parar esas cousas? Se, si, ademais, nos dou, nos dou eses tres puntos que necesitábamos esa victoria, que hai que mellorar moito, tamén vos dixo que hai que mellorar moitísimo. Que a Bobi no vestuario, que me dixo que que lle dou un brancazo cando vivo ao lao a Eneco rematar, e de dianteiro. <laughs> Xa digo que que tou planteándome, tou planteando moi seriamente poñelo de dianteiro no próximo partido. <laughs> Porque dime ti, dime ti como paras a un vasco que se venga arriba e se canta e quere ir rematar de cabeza. Non podes, tens que seguir a corriente.